Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a comenzar o acto, vamos a iniciar unha peza musical que sempre se agradece. Bueno, darvos a benvida a todos e a todas a presentación deste libro de Alejandro Viana, que, como dice o texto, pois un galego ao fronte do rescate dos refuxiados republicanos. O seu autor é Roberto Mera. Bueno, creo que sobran as presentacións, unha persoa de sobra coñecida. Roberto Mera, pois, nestes momentos é o tenente alcalde do Concello de Pontareas, do Bloque Nacionalista Galego, militante histórico do BNG, con unha trayectoria moi dilatada no ámbito da política municipal, por tanto, reflexo de compromiso coa sociedade e coa súa vila, e tamén abogado, e escribiu este libro Alejandro Viana, que polo que estiven eu pois un pouco tamén vendo, pois trátase dunha persoa, un político republicano, tamén de Ponteareas, creo que tío abuelo do autor, tío bisavó, perdón, do autor, e que narra pois unha cuestión que, como eu decía antes de entrar aquí a esta presentación, bueno, pois unha experiencia que desgraciadamente volve a estar de actualidade, que pois os refuxiados produto dunha guerra. Bueno, non é que volve a estar de actualidade, desgraciadamente as guerras forman parte da historia da humanidade, desgraciadamente están sempre de actualidade, e desgraciadamente as consecuencias que nas padecen, desgraciadamente, pois ao final son aquelas persoas ou aqueles sectores sociales que están nunha situación de maior vulnerabilidade. E, polo tanto, bueno, creo que tamén este libro, pois, que é unha lectura realmente apaixoante. Alejandro Viana, pois, a todos o tildan do Schindler galego, porque foi unha persoa que axudou a moitos republicanos a exiliarse, sobre todo en Sudamérica, e a verdade é que é unha lectura apaixonante, produto tamén dunha vida apaixonante, e unha persoa tamén moi comprometida, obviamente, co seu tempo, e que eu creo, pois, lendo este libro, desgraciadamente tamén nos vamos a ser conscientes da dura e difícil realidade que nos toca vivir nestes momentos, cunha guerra fratricida ás portas de Europa, das que a día de hoxe, pois, desgraciadamente ainda descoñecemos as consecuencias. As máis inmediatas, pois, é un drama humano terrible que realmente, pois, nos ten a todos, pois, bueno, pois, son moi preocupados. Nada máis, moitísimas grazas, Roberto, grazas por vir a presentar a túa obra a tú, e para nós un imenso placer terte aquí. Tamén agradecer a colaboración de Faruxo na presentación desta obra, e xa vos deixo cos intérpretes. Gracias. Vamos a cantar un poema de José Luis Ferreiro, que está musicalizado por Batallán. Teño corazón selleiro e orfana noite fría, non importa, agardarei o albor do día. Non importa, agardarei o albor do día. Teño lobos, teño sombra, teño a sorte fuxida. Non importa, agardarei o albor do novo día. Non importa, agardarei o albor do novo día. Nai, na, na, nai, na, na, nai, na, na, estamos ruiseñor que outrora cantar solía. Non importa, agardarei o albor dun novo día. Non importa, agardarei o albor dun novo día.
na orden que establecemos, non sei se isto funciona ou non, pero na orden que establecemos, pois ora tocaba a min, non? É iso, non? Sí. E despois o vídeo antes. Que prefieres? O vídeo? Primeiro vai o vídeo, despois vou eu, que son moi evidentes, sabes? Evidente. Perdón, estou para acordar. Bueno, ahora que sí me toca, polo visto, primeiro agradeceros a todos os que estedes aquí, segundo, agradecer aos que organizaron isto, que pensaran en levada libre para que faláramos aquí, despois xa casi todo voume dirixir a Roberto, inda que fale de máis cousas, non? Roberto é ata agora, sempre para min o exilio estaba representado nun grabado, nunha foto, nunha rapaza que atravesaba os Pirineos tiritando de frío cunha muleta, e así iba moita xente. Iso foi o que eu tiña como referencia. Cando me falaban do exilio sempre aparecía esa rapaza. Despois de ler o teu libro, o cuadro foise ensanchando, entonces aparecechedes vós, teu tío, ti e todos vós, que de algún modo estades nun exilio que non se veu, que non se veía, nin se sabía, pero estaba. Grazas, pois. Todos os exilados naquela Francia, españoles, naquela Francia de 1941, non eran deseados polos franceses ni por ninguén. Francia non se comportou nunca ben, nunca que a República Española, non deixou entrar armas, e sobre todo despois, cando recibiu esta xente, quería votalos, porque esta xente representaba a legitimidade, pero eran vencidos, e os vencidos hai que esquecelos. E Francia, ademais, tiña moito medo, moitísimo medo, de que despertar a bestia fascista, a bestia nazi, como despertou despois. Cando esta xente que está ali, están esperando poder marchar, os franceses non reciben nada. Primeiro métenos nos campos de concentración e despois trátanos mal, e xa cando entran os alemáns, pois entran tamén os falangistas. Os falangistas entran tamén a matar. Niso eu quizá teña escrito aquí que a xente que nace con vocación de matar sigue matando,
e matando, e pasa fronteiras, e cando os enemigos pasan as fronteiras sigue a matar os enemigos, os adversarios. Incluso o dictador que tivemos naceu na dictadura matando, matando e matando, e morreu matando. As grandes democracias europeas tiñan medo, moitísimo medo, e non foron leais nin a República, nunca, nin os republicanos. E tampouco, ao final da guerra, fixeron nada por devolver aquel réxime normal. O libro de Ricardo é a historia dun home, para mí, pero é máis que a historia dun home. É tamén unha historia dun home anegado, ético, éticamente irreprochable, pero sobre todo era un home, para min, cando lín o libro, leal consigo mismo, o que, cando eres leal consigo mismo, eres leal con todos os demais, entonces iso significa que tes todas as bondades do mundo dentro. Este era un home leal consigo mismo. Pero tamén é a historia de moitos homes e mulleres que queren escapar daquela Francia onde as persiguen os falangistas, onde persiguen o Gestapo, que non son, os falangistas e o Gestapo non son cans con distintos collares, non, son lobos sempre sedentos de sangre, e así se comportaron como tales. O libro, para min, é un libro de memoria política do exilio. É un libro para consultar, para ter na mesilla de loite e tratar de consultarlo. E infelizmente, é un libro tamén tristísimo porque é da actualidade. Estamos vivindo neste momento unha guerra atroz. Está aparecendo todos os días en directo, pero en virtual, en outro tipo de lenguaxe, non aparecen outras guerras que hai no mundo, e que tamén están todos os días matándose nenos, como sucede con Yemen, con Palestina. Eu teño que dicir sempre, e iso, algúns que me leedes, con sabedes que escribín moito sobre Palestina. Levo a Palestina no meu corazón, levo aos palestinos no meu corazón. Penso que o Ucrania é unha guerra atroz, asquerosa, repugnante, pero que está pasando en Palestina, cos palestinos e os xudeus tamén é tamén repugnante. Ricardo, a min, unha das cousas que me gustou moitísimo do teu libro... Roberto, perdón. Aquí estou te chamando Ricardo constantemente. Porque non é a primeira vez que me chamas Ricardo. Moitas gracias por... Roberto, mira, eu teño escrito Ricardo. Encantoume... A mí o que máis me gustou, Roberto, diso foi, sobre todo, a conversa con teu avó. A mí me parece que dos avós, aqueles avós, eu xa son avó, pero xa non teño con quen conversar. Por que? Porque, desgraciadamente, os móviles acabaron cas conversas de avós e netos. O único que pasa é que é unha coña, parece unha coña, pero é unha coña moi triste. A Francia chegaron os nazis, os falangistas, de Francia había que escapar. E para fuxir de Francia facía falta medios e facía falta xente. É curioso porque o tío bisavó de Roberto, era un home de moito de diñeiro, era un home adiñeirado. E, sin embargo, foi un home que se dedicou a traballar e a dar a súa vida, con poñer en peligro a súa vida para salvar os que non tiñan nada, porque eran uns exiliados que non tiñan nada de nada. E el conseguiu sacar a miles e a centos de homes e mulleres, centos e miles de homes e mulleres, e poñelos a salvo en México. Pero, e agora teño que dicir que canto se lle debe a México, a Uruguai, a Chile, a Argentina. Algúnas veces, cando un nas rúas escoita que a alguén lle chaman sudaca, a un doelle a alma de saber iso. Pero
Roberto, aquí teño Roberto. Eu creo que foi a Tables que chegou na hora pasada. En Tui tamén temos exiliados e desaparecidos, sabes? En Portugal, no Portugal salazarista, por exemplo, aquí enfrente, escapou, en Malvas, vamos a falar de Malvas primeiro. En Malvas temos un que se chamaba Xosé Urgal, que o mataron na escapada da Forte de San Cristóbal, e que en ningún momento non son capaz de averiguar ningún dos personaxes amigos deste home. Por que? Porque sigue o medo. No Portugal salazarista escapou non, soltaron unha historia preciosa outra persona que se chama José Bernardino Cerqueira. A súa neta que é Pili escribiu unha historia preciosa sobre ele. E, menos, isto sirve a min, e tamén che dou as gracias, para falar de Xosé Urgal e de Bernardino. Pero hai unha historia dos exiliados que a min chámame poderosamente a atención. En México estaba exiliado Losada. Losada era o home, digamos, importante do Frente Popular en Tui. Losada casouse con unha muller que se chamaba María Victoria de la Cruz. María Victoria de la Cruz foi unha médico excepcional que descubriu ou promocionou ou fixo algo dun método para poder operar os rapaces nos dientes das nais, os rapaces que tiñan malformacións de corazón, porque era unha gran cardióloga. Eso eu leíno en todos os periódicos, en moitos periódicos, pero en ningún de España. En España iso calouse. Por que? Porque era a muller de un exiliado. Claro, falouse dela no mundo civilizado. España, naquel momento, non tuvo ningún reconhecimento ningún, primeiro porque non era un país civilizado, segundo porque aquela dictadura era un cuartel, e nos cuarteles había toque de silencio. Pero en Tui hai dous exiliados neste momento. Neste momento hai dous exiliados en Tui. Ainda están exiliados. E van a estar ali, se non os traemos, moitísimo tempo. Estou me referindo a dúas personas que un se chamaban Domingo Páramos Núñez e outro se chamaba Manuel Besada. Un era de Caldelas, outro era de Mondariz. Matáronos no alto do Confurco, despois de torturaros con máis xente. Leváronos a Mondariz, soterráronos en Mondariz. Despois sacáronos da sepultura e leváronos casi 30 anos despois a Pontevedra. En Pontevedra metéronos nunha capela que é a capela de San Mauro. Cubríronos ca bandeira falangista, ca bandeira española con águila superpuesta. E chamáronlles ilustres heroicos caídos por Dios e por España. E dali metéronos no furgón, leváronos ao Valle dos Caídos, iso é un exilio tremendo, leváronos ao Valle dos Caídos, e despois comunicaronlle a familia que os estaban en el Valle dos Caídos, lo cual comunicamos a ustedes, a la viuda, cuya vida guarde Dios muchos años. Alejandro Viana, hoxe estaría aquí connosco nisto. Queremos traelos, queremos que os ayudades todos, que desde Levada Libre e desde outras institucións estamos para traer os seus corpos, para enterralos ao amanecer, ao mesmo tempo amanecer, porque unha das netas chamas Aurora, e Aurora é o primer destello de luz do día, é a vida que nace. Alejandro Varela estaría aquí connosco.
parece, xa estaba todo montado, pero parece que hai a xusticia de agora, pon trabas ao que foi unha xusticia, e dice que a injusticia é a nosa. Ao final do acto cantarán, cando acabe Roberto, cantarán Venceremos nós, venceremos. Van a cantarlo cando acaben Silvina e Carlos. Coa canción vai o desexo absoluto de paz no mundo, de non a guerra, non a guerra, non a ningunha guerra, porque todas as guerras son malas, todas as guerras perde todo o mundo, pero sobre todo perden os nenos e os poetas. O non a guerra non é selectivo. Todas as guerras, nós estamos en contra de todas as guerras. Con isto eu acabo dándoos un abrazo a todos, agradecéndolle de corazón a este home que está aquí á miña izquierda, que me enseñara un grabado moito máis grande, moito máis ruín que unha nena pobriña, pasando a fronteira cunha muleta aterida de frío. Boas tardes. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas pola vosa asistencia. Sorprendido con tanta xente, a verdade. Non agardaba que hubiera tanto poder de convocatoria. E un agradecemento especial ao Concello de Tui pola súa colaboración, a Rafael Sánchez Bargiela, que foi con quen contactei inicialmente para intentar organizar este acto, por suposto a Enrique Caballero, o alcalde de Tui, e a Manuel pola súa espléndida presentación tamén. Bueno, eu o primeiro que teño que dicirvos é que para min escribir este libro foi seguramente o máis importante que fixe na miña vida, non? Non o feito de escribir un libro, que é a primeira vez que o fago, e por lo tanto tamén algo novidoso, senón a sensación que me xerou todo o traballo previo de investigación plasmado logo no libro, a sensación que me xerou de resucitar ao morto, non? Realmente a sensación que tive foi a de que trouxen a vida alguén que estaba morto, pero no sentido máis profundo e máis duro da palabra, non? Porque estaba morto, e morto, ben morto, sepultado no esquecemento, tanto a nivel social e xeral, como incluso no ámbito da súa familia, no que se refería a súa trayectoria e a todo o seu traballo, sobre todo o traballo político e humanitario que imos agora a comentar, non? Bueno, como rescato a Alejandro Viana dese esquecemento? Pois por pura casualidade, non? Como ten acontecido habitualmente en todo este tipo de recuperación de memoria histórica ou de personaxes como Alejandro Viana, por casualidade que lle debo ao meu avó. Me desme permitir que poña agora nesta presentación unha fotografía do meu avó Ponciano Mera Viana, que era o sobrinho carnal de Alejandro Viana Esperón, e que de alguma maneira foi o nexo entre o pasado e o presente o que trouxemos a Alejandro Viana a través da publicación do libro, non? Por iso a foto tamén conecta ese presente co pasado, porque a foto da dereita é unha fotografía do meu avó na Guerra Civil, no frente de Teruel, no bando franquista. Eu, de pequeno, cando iba a casa do meu avó, sempre escoitaba falar o meu avó, moitas veces salía a colación o famoso tío Alejandro, non? O tío Alejandro, que fora deputado, entón era como algo para presumir a familia, tivemos un deputado na familia, e que morrera en México. Pero nada máis que iso, nunca máis se comentou nin de que fora deputado, por que forza política, nin que época, e eu, evidentemente, cando un é neno, pois tampouco relaciona eses poucos datos coa realidade que había detrás, non? Que era moi querido, era evidente. O meu irmán pequeno chamase Alejandro en memoria de Alejandro Viana, e na familia hai moitos Alejandros por ese motivo, porque tiñan toda a familia un recordo moi cariñoso e moi agarimoso do tío Alejandro, entre outras cosas porque era moi pudiente e moi xeneroso, e por tanto os seus sobriños acordaban dese altruismo e desa generosidade que tiña con eles, pero nada máis que iso, non? E despois de moitos anos, xa cando colle unha formación política e histórica mínima, un día de casualidade, estamos falando xa, tiña xa casi 30 anos, a principios dos anos 2000,
pois formulei así, sin darme moi ben conta de por qué, a ecuación, e dixe, vamos a ver, México, deputado, México foi o destino dos exiliados, a ver se foi deputado republicano, e entón decidí preguntarle ao meu avó, por eso digo que pura casualidade, e cando le pregunto me confirma, me dice, sí, foi deputado republicano. Eu, con os meus prexuizos, sabendo que o meu avó fora a guerra civil no ano de Franco, con certa idade non sabía que non se podía elixir bando na guerra civil en Ponteareas, e xa con ese prexuizo de, bueno, o meu avó foi do bando de Franco, pois o tío tan querido del pois sería curado nas cortes franquistas ou algo así, e con ese prexuizo pois, foron pasando os anos ata que se produce ese momento no que o meu avó pois efectivamente me confirma que fora republicano, e saca unha pequena carpeta onde tiña guardadas algunhas cosas. Nunca antes sacara nada disso, nunca antes dixera que fora republicano, falamos do ano 2000, e nesa carpeta pois tiña algunhas anotacións que fixera en mecanografiadas que lle pedían para a enciclopedia gallega, que non se chegou a publicar, e un recorte do Faro de Vigo, destes de Memoria de Vigo, de 100 anos antes, donde falaban de Alejandro Viana, sobre todo na súa etapa en Vigo, pero tamén facía unha pequena referencia ao labor humanitario no exilio, non? E con iso e unha fotografía que tiña mo ainda que conservaba do seu tío en México, bueno, para mí foi suficiente como para decir, bueno, aquí hai que indagar, hai que investigar que hai detrás deste home, porque con iso xa era dabondo como para interesarse, non? E a partir de aí inicio xa un traballo de investigación, primeiro buscando o que son as fontes orais que ainda quedaban nese momento, estamos falando a principios dos anos 2000, logo me arrepentín de terme dado conta tan tarde, non? De facer esa cuestión tan tarde, porque co tempo, a medida que avanzaba a investigación, iba descubrindo que xente que me podía ter informado morrera xa na década dos 90, desafortunadamente, pero ainda así todavía quedaba xente que me podía informar, xente da súa familia. Nese traballo de búsqueda inicial de datos, de información, de documentación, tive a sorte cunha sobrinha política de conseguir moitísimas fotografías, o meu tiña un par delas nada máis. Tamén para que falades unha idea un pouco de como se levou, non? Todo ese estigma moitas veces, non? Dos represaliados, dos asesinados, dos exiliados. Cando falo con esta persoa me di que sí, que teño un álbum de fotografías, e pregunto se podo facer copias, e a resposta que me dá é que me vai mandar o álbum e que me regala porque o teñen ali nun fallado, e iso calquer día mellor tiran con el porque non ten ninguén interese nese material, non? Me mandou unha auténtica xoia con 40 ou 50 fotografías de Alejandro Viana dos anos 10, 20, 30, 40 hasta o 52 que faleceu, non? Algúnas fotos son algunhas como estas, por exemplo, bueno, outras aparecen tamén no arquivo Pacheco de Vigo, moitas fotos en Mondariz Balneario, que era onde veraneaban e onde pasaban o seu ocio a xente tamén unha boa posición económica no primeiro terzo do século XX, máis fotografías de Montevideo, pero para os que coñecedes un pouco Vigo, os sonará, o que está a esquerda con el Cesario Corval, o doutor Corval, que ten en Vigo unha rúa, que era conocido como doutor dos pobres, que era un íntimo amigo de Alejandro Viana, e iredes vendo a medida que habíamos falando que o círculo de relacións de Alejandro Viana son todas persoas archicoñecidas por todos os que estades hoxe aquí. Sin embargo, Viana era un absoluto descoñecido, non? Bueno, como digo, continuei coa investigación, indo a moitos arquivos en Galicia, en España, en Madrid, en Bilbao, Salamanca, información en arquivos de Francia, de Portugal, de México, hemerotecas, todo o que era prensa, sobre todo antes do 36, Faro de Vigo, el Pueblo Gallego. Bueno, o que fui descubrindo que deixara un rastro documental espectacular, inmenso, dunha vida intensísima en todos os planos, no social, no político, no empresarial, etc. Bueno, esa búsqueda de fontes incluso chegou a un punto, en principio, pouco esperable, que foi atopar moita información en bibliografía, pero bibliografía sobre todo de exiliados. Persoas que ao chegar a América escribían as súas memorias, tanto exiliados coñecidos como xente máis anónima, donde aparecían en libros descatalogados na Biblioteca Nacional, sin índice onomástico, co cal había que andar a buscar un pouco coa estrutura do libro onde un pensaba que podía aparecer algo, pero con razón se facía esa búsqueda, porque ao final moitas veces atopábamos sorprendentemente referencias a Alejandro Viana de exiliados que tiveran ocasión de sair de Francia grazas a súa actuación, e o facían constar nesas memorias, esas vivencias, non? Bueno, todo ese traballo de investigación culminou inicialmente despois de 10 anos en un momento que xa tiña unha cantidad de material inmenso de toda a súa vida, de 1877
ata o ano 52. Foi como ir atopando pezas dun puzzle onde ao principio non había prácticamente ninguna, un puzzle inmenso onde ao final, afortunadamente, con esa variedade de fontes, cando pensaba que faltaba algo, de repente aparecía nun libro xusto a peza que faltaba para que non quedase unha lagoa ou algún punto escuro na súa trayectoria, na súa vida, non? Bueno, é certo que, ainda que a investigación no 2010 era dabondo como para empezar a redactar un traballo de investigación que dera logo pé a un libro, o traballo de investigación realmente continuou e ainda continúa a día de hoxe, non? Entre outras cosas porque todos os avances tecnolóxicos que está vendo están facilitando moito que a investigación e poder descubrir materiais que mellor de outra maneira non os atoparíamos, non? Por contar un exemplo moi ilustrativo, e a vez ten certo modo de relación tamén con TUI, pola proximidade, hai uns anos, facendo búsquedas en internet, aproveitando a digitalización que se está facendo cada vez máis en arquivos, tanto públicos como privados, facendo búsquedas de Alejandro Viana, de repente me aparecen 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que se tivera que exiliar a Galicia coa ditadura de Salazar, na Guarda, e me permiten descubrir que, ademais da relación estreita que tiñan Viana e el, Alejandro Viana actuaba como anfitrión, estamos falando de finais dos 20, principios dos 30, actuaba como anfitrión de Bernardino Machado aquí en Galicia, incluso atendendo a exiliados portugueses, pagándolle as súas pensións en Vigo, etc. A mí nunca se me tería ocurrido ir á Fundación Mario Soares ou ao arquivo Bernardino Machado a buscar nada, porque non tiña ninguna pista de que Alejandro Viana tenía ninguna relación con este home, non? E como digo, pues casualmente, de repente aparece toda esa información que era totalmente descoñecida para min. Ainda estes días me aparecen novas cousas tamén digitalizadas, de cartas a Girar e outros persoeiros políticos da República, etc. Ainda así, que siguen aparecendo cousas, non hai, digamos, nesa trayectoria que se conta no libro ningún punto, digamos, de escuridade, de decir, aquí non sabemos que pasou, e hai un lapso, non? Dentro do que é a liña argumental. Afortunadamente non se deu esa situación. Ese traballo de investigación, claro, é un traballo a día de hoxe extensísimo, non? Este libro ten 260 páxinas, e o traballo de investigación, o pasado neste formato, tería 1600 páxinas, non? A biografía completa de Alejandro Viana, con muitísimas notas a pé de páxina, referíndose ás fontes de onde sale cada información, non? Claro, no momento que o traballo de investigación está feito, un que sinta a necesidade de que daba a coñecer. Evidentemente non, o meu avó afortunadamente viviu hasta os 101 anos, ata 2013, e tivo ocasión de que lle leera durante varios meses as 1600 páxinas para que coñecera toda a vida do seu tío, da que apenas había un 20% do que eu descubrí depois coa investigación, non? Pensade que ele tiña 23 anos cando se exilia Alejandro Viana, e Viana morre no 52 en México sin siquiera regresar e non tivo descendencia directa, non? Bueno, entón, a partir de aí empeza, digamos, a necesidade de publicar un libro para achegar a figura de Alejandro Viana e intentar popularizala. E aí, claro, nos atopamos con dos retos para mí moi complicados, non? O primeiro, resumir, porque evidentemente eu non quería publicar un libro de 600, 800 ou 1000 páxinas que ao final non vai ler ninguén, xo comprar uns amigos, o poñen nunha estantería e ali queda moi bonito e se acabou. O que se trataba era de contar a historia e chegar a máxima xente posible, non? Bueno, a mí o de resumir non se me dá moi ben, espero xe non dar exemplo, pero unha cousa que me costa un pouco, e neste caso máis, porque coa esa cuestión afectiva, incluso nunha perspectiva máis política ou histórica, era difícil non de recorto, non? Cada vez que recortabas algo, digo, estás privando a xente de saber isto, non? Ou esta parte da súa vida, ou este detalle, esta historia. Por suposto que facer o resumo, o que fixemos foi obviar toda a parte anterior ao ano 36 e centrar no 36 en adiante e apenas contextualizar ao principio nas primeiras páxinas quen era Viana no ano 36, non? Bueno, resumir se conseguiu porque quedou en 200 páxinas que, dentro do punto de vista cuantitativo, é máis que asequible para lelo nun tempo razonable. E logo o segundo reto era facelo ameno tamén, porque non é doado moitas veces os traballos desta índole, son traballos académicos, con un estilo, unha linguaxe que se fai densa, pesada, e, por tanto, había que intentar facelo ameno. Había unha cousa a favor que era que a historia era unha historia épica, do 36 en adiante, digamos, como unha historia de película, non? Se miraches con trailer, casi parece un trailer para unha película. Pero, ainda así, claro, a mí iso tamén me resultaba complicado. Eu estou acostumado a escribir demandas judiciais e notas de prensa, pero de dotes literarias, nada de nada, non?
Entón, bueno, como escribo isto para que sexa entretido e non sexa unha cousa aburrida que ler 4 páxinas e, bueno, poño aquí, xo lerei outro día. Bueno, depois de darle moitas voltas a ver como enfocaba, ao final atopei unha solución que creo que foi acertada, por lo menos por lo que me di a xente, tamén os que non me coñecen de nada, que son máis de fiar cos amigos, cando se den que está moi ben o libro, e foi aproveitar os materiais que atopara, non? Atopei moitos materiais donde falan os protagonistas. Por tanto, dixemos, pois poñamos a falar os protagonistas no libro. E eu, aparecer o mínimo posible, ir narrando máis ou menos o que teño que narrar para ir conectando eses documentos, pero que falen os protagonistas con esa correspondencia, neses documentos, que ademais teñen unha ventaxa. E aí foi onde me di conta que debía aproveitar os materiais. E é que naquela época a xente escribía de unha forma bastante diferente a como escribimos hoxe en día, non? Se vos fixades, e os que tedes a primeira o libro comprobaredes, escribían con un toque literario, coidando moito as palabras, as expresións, os xiros, é dicir, había moito máis coidado pola expresión escrita, non? Entón, claro, me conta dixen, pero para que vou a explicar o que dixo Alejandro Viana neste asunto? Poño a ir a falar que o fai perfectamente con ese ton literario, non? E iso foi o que fixen, botar mal deses materiais, que son, como digo, moi variados, falan moitos personaxes, os que escribiron esas memorias, cando contan as súas vivencias con él, e iso permite que por momentos parece incluso como unha novela, porque entre que é épico e hai situacións que parece que hai diálogos, non, entre personaxes, pois creo que lle dá un pouco ese carácter entretido e ameno que o fai bastante asequible, non? E despois, bueno, e por certo, eso non quita para que o libro sexa un libro riguroso. Só están citadas as fontes daquelas cuestións que se poñen literais. Logo eu fago afirmacións que algún poderá decir, bueno, e por que afirma isto? Bueno, iso está no traballo de investigación e eu explicarei como fixemos para solucionar esa dor que me causaba ter que resumir e recortar, non? Entre outras cosas, nas citas das fontes, non? Antes de dicir que quedaba algo máis, non só había que resumir e facer ameno, había que atopar que o publicara. Tive a sorte de que este caso editorial Belagua, unha vez que leu o traballo xa convertido en libro, pois se entusiasmou coa idea, co proxecto, apostou decididamente por él. Eu me alegrei moito para ver unha editorial pequena, modesta, pero que aposta por este tipo de traballos, e además fixeron un traballo desde o punto de vista estético que creo que é moi bonito, como quedou o libro desde o punto de vista da presentación e da maquetación, non? Decía que como compensábamos o tema de resumir e privar a xente de información ou privar a investigadores, que como no meu caso agradecemos atopar eses traballos moi extensos, porque aí sí podemos atopar cousas de interese para nós. Bueno, o que fixemos foi crear unha páxina web modesta, estos son un par de pantallazos de como é a páxina web, alejandroviana.al, donde pues, colgamos todas as fotografías, que tamén nos pode axudar a identificar personaxes que aparecen en fotos que eu non sei quenes son, por exemplo. O traballo de investigación vai estar en breve colgado, porque estamos agora, digamos, axustando para que teña coherencia co propio libro, pero o traballo de investigación vai estar aí tamén accesible para calquer cidadán e, en concreto, tamén para investigadores, non? E, bueno, todo un sinfín de información, iremos subindo documentos escaneados progresivamente para que eso estea aí a disposición de todo o mundo e, por tanto, complementamos un libro para que poda lelo calquera sin un gran esforzo e despois na páxina web, quen queira máis información ou profundizar no personaxe, pois o ten aí accesible, non? Bueno, dicía que o libro empeza no ano 36, pero é importante, sobre todo para as persoas que teñan pensado lelo, é interesante saber quen era Alejandro Viana no ano 36, porque Viana no ano 36 xa tiña casi 60 anos, tiña 59 anos, non era un rapaz. Xa tiña unha vida intensa, percorrida, e moi intensa, e iso nos permite tamén entender mellor o que pudo significar ou supoñer para él o golpe de Estado e todo o que sucede posteriormente, e valorar tamén a súa actitude sabendo quen era Alejandro Viana. Xa algo adiantou antes Manuel, non, sobre a súa posición económica. Él naceu nunha familia moi humilde, en Pontareas, parece ser, non está documentado, pero as fontes orais o aseguran, o avó, o sobrinho, que estudou aquí no seminario de Tui pouco tempo, porque cos 14 anos se marchas a Pavigo a traballar con unhas familias, digamos, ben acomodadas de Pontareas, os Arbones, os Garra os sonarán porque aquí hubo un alcalde da familia Garra, e pronto empeza a destacar, non? Se mira que era unha persoa con capacidade, autodidacta, se forma no círculo mercantil, en cuestións contables, e pronto empeza a ser unha persoa
que destaca no ámbito industrial e empresarial. Efectivamente, o nomea xerente e logo xa é socio, moi pouco tempo despois, dunha empresa que tamén tivo implicacións aquí en Tui, unha empresa moi curiosa porque era unha empresa de exportación de ovos. Era unha empresa que recollía a maior parte dos ovos do sur da provincia de Pontevedra e do norte de Portugal ata Matosiños e os exportaban a Inglaterra, a Marrocos. E para que fades unha idea, e isto explica a fortuna que chegou a ter Alejandro Viana, eran só 3 socios, e en teses doutorais sobre as exportacións no Porto de Vigo nos anos 10 e 20 do século pasado, a exportación de ovos, despois das conservas e algún produto máis, é o seguinte en volumen de exportación, coa diferencia de que conserveiras había bastantes e empresas de ovos só había esta e outra en Vila García, nada máis, non? Bueno, aquí en Tui había un almacén, porque tiñan delegacións de almacéns por muitísimas vilas, cidades, aquí, en Valença e en moitos outros lugares, non? Bueno, el, con iso, xa, digamos, empeza a ter unha posición económica moi boa, casa pouco tempo despois con Josefina de outras Fábregas, que xa por sobre vos imaginaredes, catalana, de familia catalá que viñeran aquí nos tempos da Salgadura, conserveiros. El se converte tamén en conserveiro, de feito é representante da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, é representante dos exportadores no Porto de Vigo tamén, neses primeiros anos do século XX. No ámbito empresarial, as súas iniciativas son amplísimas, pero só por citar algunhas, é un dos promotores do Estadio de Balaídos, acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das principais empresas da cidade no primeiro terzo do século XX. E para que fades unha idea do punto de vista económico, fixemos cálculos por unha serie de datos que temos do que, bueno, sobre todo no ano 36, cando a Garda Civil informa sobre o patrimonio que ten, ao cambio, con todas as salvedades que iso proporciona, unha idea, ao cambio, a súa fortuna estaría en lo que hoxe día serían sobre 3 millóns, 4 millóns de euros, non? Naquela época, evidentemente, pero para que vos fades unha idea da posición económica na que ele estaba, non? El non tivo fillos, como dixen antes, pero nunha mostra xa do que iba a ser o seu altruismo no futuro, acolle a 6 sobriños desamparados, como se foran os seus fillos, e os cría dende moi nenos, porque quedan órfos da nai, que era irmán del, e o pai os deixa abandonados nas neves, aparecen en Pontares descalzos, e os colle el, e os colle como fillos, e os educa, os coida, como se foran os seus fillos, ata o ano 36. Un deles, por certo, logo comentaremos, porque tamén tivo bastante relación con Tui. No ámbito social, a máis do empresarial, bueno, el foi fundador do Ateneo, foi presidente do Círculo Mercantil de Vigo, aquí vedes unha foto das directivas do Círculo Mercantil de Vigo da Coruña, o Círculo Mercantil que era toda unha institución naquela época na cidade, foi tamén cofundador, con Portera Valladares e un grupo reducido de xente del Pueblo Gallego, que foi un dos xornais, dos principais xornais de Galicia, sobre todo no primeiro terzo do século XX. Están moitas iniciativas, hai unha fundación Alejandro Viana de apoio á infancia. Bueno, era esta xente da burguesía industrial con compromiso social que se traducía en todo este tipo de implicación en este tipo de iniciativas, non? E xa no ámbito político, bueno, isto tamén sería cuestión social ou política, el teña moita relación con Portugal. Isto é un exemplo máis do que aparece en prensa moitas veces, pues, un partido benéfico que organiza entre o Celta e o Porto en Portugal para recaudar cartos para un sanatorio en Portugal, non? Isto é no ano 24. Nesa época, el que era republicano xa, dende moi novo, xa estivera metido moitas iniciativas republicanas, en todo o 23 e 26 é teniente alcalde con Gregorio Espino, na corporación que preside Gregorio Espino, e logo acaba sendo alcalde cando Gregorio Espino dimite durante un par de meses, pero ele tamén dimite por as circunstancias políticas que había nese momento en Vigo. Pero ele é o motor do goberno, Gregorio Espino máis unha figura institucional, ele é o que está todos os días na prensa, digamos, respondendo a oposición e tirando do goberno, non? No ámbito político, pois, bueno, isto é outra foto de un acto en Vigo tamén, con Gregorio Espino, con Carlos Sotelo, que naquele momento era ministro, para que fades unha idea da relevancia que tiña Viana nos anos 20 e 30. Hai un libro que se chama Tratado de Viguismo, onde aparece esta semblanza sobre Alejandro Viana feita por un escritor vigués naquele momento, non? Onde se fala así del en termos moi elogiosos, non? Ben, dicía que tiña moita relación con Portugal, toma foto nun balneario entre os ríos nos anos 30, non sei quen é o personaxe do que está ao lado, espero que publicitarlo en internet, pois alguén algún día me diga quen é. E chegamos entón, bueno, son as cartas que comentaba antes, non? Un exemplo desas cartas a Bernardino Machado,
y chegamos á Segunda República e aí Viana se convirte en presidente provincial do Partido Acción Republicana, no Izquierda Republicana de Manuel Azaña. É candidato no 33, aquí tedes, por exemplo, unha entrevista con él en El Pueblo Gallego, onde ademais nos sirve para coñecer a súa ideoloxía, porque fala bastante de unha perspectiva ideolóxica do seu pensamento político. Él, durante esa breve etapa da Segunda República, ten moita relación cos galeguistas. Bueno, isto é unha foto en Palma de Mallorca con Amado Garra, o que está no centro, que é un dos líderes dos agraristas. Nesa época era íntimo amigo del tamén, dende moi novo. Decía que tiña moita relación cos galeguistas. Ten unha carta, por exemplo, a Alexandre Bóveda. El participa en actos dos partidos galeguistas do 25 de xullo en Vigo, intervindo con Castelao, con Valentín Paz Andrade. Como dicía antes, sabedes que a súa relación era todo con personaxes supercoñecidos. Isto é unha orla dos deputados da Fronte Popular no 36. En no 36 hai elixido deputado na candidatura da Fronte Popular en febreiro, en compañía de Castelao e moitos outros coñecidos. Estamos á esquerda do recado, estamos deputados galegos, e hai ampliado, pois vedes, Alejandro Viana, arriba inconfundible Castelao. O que está á esquerda de Castelao é Osorio Tafal, que foi alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana, de quen era padriño dunha das fillas do Osorio Tafal. O que está á esquerda de Alejandro Viana é Suárez Picallo. Bueno, como vedes, todo nomes, como digo, máis que coñecidos. Viana está aí, e como me dice logo a xente, incluso xente que está máis metida neste mundo, non? E eu me sorprende que nunca escoitara ni siquiera mencionado o nome e o apelido, non? Bueno, xa elixido deputado no ano 36 e a partir de aí, bueno, el, aquí vou querer fazer un inciso interesante, e é tamén o que significaba a política naquela época, que era moi plasmado nas súas manifestacións. A visión que había da política daquela non ten que ver coa de hoxe, non dice que será nin mellor nin peor, pero era diferente, non? Naquela época, xente como Viana daban o paso a política a eses niveis, porque fora teniente alcalde, no seu povo, pero daban ese paso xa nun momento de madurez da súa vida, xa cando, digamos, o foron todo neste caso na súa cidade, e o fan un pouco por aquello tamén de devolverlle á sociedade o que creen que a sociedade lles deu a eles, sobre todo cando proceden dunha extracción humilde como era o caso del, non? E el mesmo di nunha entrevista que para iso é un honor, é un símbolo sagrado que vai a utilizar en beneficio de todo o mundo, con rectitude, etc. non? Bueno, chegamos a xuño do ano 36, o 28 de xuño se celebra o referéndum do Estatuto de Autonomía en Galicia, e el ven de Madrid, como diputado, a votar nese estatuto, e o día seguinte marcha para Madrid de novo e participa na entrega do Estatuto de Autonomía ao presidente das Cortes e ao presidente da República, Manuel Azaña. Unha das entregas se produce precisamente o 17 de xullo, a véspera do golpe militar. Aí vedes que hai alcaldes, moitos alcaldes de cidades galegas, presidentes de diputacións provinciais, que a maioría deles volven esa noite en tren para Galicia, e moitos deles logo atopan a súa morte nos días e semanas seguintes. Os que quedaron en Madrid, como Viana, Castelao, Tafal, etc., pois probablemente salvaron a súa vida por esa decisión de quedarse ali ainda algúns días máis, non? Bueno, chegado a este punto, e xa tendo xa unha idea de quen era Alejandro Viana, é importante facer a seguinte reflexión, non? Evidentemente, el, cando o 28 de xuño vai a votar, ven a Vigo para votar en Estatuto de Autonomía, o último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver a súa casa, que nunca máis iba a volver a súa cidade nin o seu pobo natal a Pontareas, que nunca máis iba a volver a ver a maior parte dos seus familiares, os seus sobrinhos, a súa irmán, etc., que iba a estar 11 anos separado da súa muller. O último que podía imaginar é que nunca máis iba a volver a ver a toda esa cantidade de amigos que tiña depois de tantos anos de relacións sociais, económicas, políticas con tanta xente, non? E xente relevante. Evidentemente, iso era o último que se podía imaginar, e que moitos deles iban a morrer nas semanas seguintes. Tamén familiares del, como o seu sobrinho, un dos sobrinhos acollidos, Javier Estevez Viana, que residira en Tui e que tivera aquí tamén un almacén dedicado á mesma actividade que o seu tío, e que foi torturado e asesinado en Pontareas no mes de setembro. Por tanto, el, como digo, o último que vai imaginar iso, e ademais a partir de aí se inicia unha etapa na súa vida na que se engade, digamos,
outro problema que se suma a esa traxedia, a ese drama e a ese shock, non? Que é a incertidumbre, porque nos agora sabemos o que pasou, sabemos como acabou a historia, pero o dele unha vida onde a diario non sabes que vai pasar o día seguinte. Durante a guerra, si se vai gañar a guerra ou se vai perder. Cando se vai ao exilio, que vai pasar? Cando entran os alemáns, que vai ser o seu futuro? É dicir, sempre unha incerteza, e así durante 5 anos, ata o ano 41. Claro, vivir na incerteza permanente durante 5 anos ten que ter tamén un coste persoal e psicolóxico importante, non? Bueno, a partir de aí, durante a Guerra Civil, el mantense sempre ao lado do goberno republicano, participa en todas as sesións de Cortes en Madrid, en Valencia, todas as que se celebran en Cataluña, incluída tamén a sesión de Cortes máis dramática, a de Figueres. Cando está en Madrid ten que asistir tamén a morte de outro sobrinho dos que acollera, que era médico en León, pero que se alista como teniente médico no exército republicano e morre en combate en Toledo aos poucos meses, non? De feito, os nenos dese médico quedan orfos e ele é designado titor dos 2 rapaces aos que final non pode atender porque quedan na parte ocupada por franquistas en León, pero formalmente se lle designa titor. Para que fades unha idea desas relacións sociais, dese altruismo, non? E desa generosidade, Enrique Blei, que fora o primeiro alcalde republicano de Vigo, no ano 36 encarcerado, acaba morrendo no cárcere, enfermo, e nomea titor dos seus 7 fillos a Eugenio Fadrique, que seguramente a moito sonará o nome, e a Alejandro Viana. Nomea os dous como titores dos seus fillos. Evidentemente, logo nunca pode exercer ese papel, pero é relevante, revela, digamos, cal era, digamos, a percepción social que había de Alejandro Viana en Vigo nesa época, non? Bueno, como dicía, nas Cortes de... Estas son sesións de Cortes en Valencia, onde está aí tamén. Nas Cortes de Figueres, xa en febrero 39, só hai 60 deputados, ele é un dos que sigue permanecendo aí. Depois desa medianoite que se celebra esas Cortes, en extremis xa todo se ven abaixo, e 500.000 de refugiados teñen que cruzar xa os Pirineos. Bueno, aí temos entón tamén outra reflexión que podemos facer, e é que necesidade tiña el de quedarse en Francia. El podía marcharse para México, afortunadamente para el tiña moitos recursos a salvo en Portugal, era unha persoa que era toda a vida traballando no ámbito industrial e empresarial, sabía manexar capitais, mover capitais, por tanto, tiña casi toda a salvo. Podíase ter marchado para México, refacer a súa vida, ninguén lle iba a reprochar absolutamente nada. Xa tiña 60 anos, que seguramente non eran os 60 de hoxe en día, e decide quedarse, e o goberno da República no exilio nomeao inicialmente xefe dunha sección dun organismo que se chama Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, o SERE, e a ele o nomea xefe da sección de emigración, que se vai encargar especificamente da evacuación en barcos de o máximo número de refugiados posibles cara a América, non? Bueno, ese organismo, de todas maneiras, atende, obviamente, a toda esa masa de refugiados que moitos deles, como sabes, son confinados en praias, simplemente con alambradas as primeiras semanas, sin teito de ninguna clase, onde morre moita xente nesas primeiras semanas, esos primeiros meses, praias como a de Arrières-sur-Mer, con 90.000 persoas metidas nunha praia sin máis, con alimentación precaria, escasa. Aquí tedes outras imaxes desas praias. E, bueno, a partir de aí, como responsable dese organismo, empeza a organizar o flete dos barcos. Este é unha ficha modelo do SERE, onde se cubrían os datos para facer un censo dos refugiados que estaban dispersos por Francia, porque cando se entra se cruzan os Pirineos, os franceses que fan é dispersar os refugiados. As mulleres, os nenos, os anciáns, os dispersan por toda a xeografía francesa, e os homes de unha certa idade é os que confinan nas praias no Mediterráneo, máis nun inverno moi frío como foi o do ano 39. Isto é unha ficha de filiación dun refugiado, asinada por Alejandro Viana, como director do SERE, porque despois será nomeado xa director de todo o organismo. Como digo, a partir de abril do 39, empeza a organizar con máis funcionarios, evidentemente, este servicio, os fletes de barcos moi coñecidos, sobre todo para as persoas que interesou o exilio, como México, o Ipanema. Bueno, aí está ese reconhecimento a México que antes comentaba Manuel, obviamente, que todos coñecido, o Ipanema, o Sinaia, o Winnipeg, onde Viana está en Burdeos co poeta Pablo Neruda, os dous organizando
ese flete, porque Pablo Neruda era o cónsul especial de Chile para fletar ese barco de 2.000 refugiados con destino ao país sudamericano. Ben, bueno, aquí temos o presidente Cárdenas de México, que habría que facer un monumento porque foi realmente o único país que estivo a altura das circunstancias, non só acollendo a refugiados, sino protexendo en Francia e de alguma maneira amparando o traballo que facía este organismo republicano, que non hai que esquecer que era dun goberno derrotado e non recoñecido, porque en febrero 39 Francia xa recoñece o goberno de Franco antes de que remata a guerra. E, por lo tanto, xa non hai representación diplomática oficial da República, sino que é franquista, e eles teñen que actuar nunha sorte de clandestinidade, de tolerancia, máis ou menos, porque os mexicanos lle dan unha certa tutela e un certo amparo a súa actividade. Bueno, logo xa, a partir de finais do ano 39, cando xa Francia está metida xa na Guerra Mundial, a partir de setembro, Viana se converte xa no director do servicio de evacuación, un servicio que atende cuestións como alimentación, roupas, refugiados, atención médica, atención aos mutilados, se alugan castelos, albergues para acoller aos nenos, os orfos de guerra, etcétera, etcétera, se dan subsidios, con todo ese patrimonio que se conseguiu quitar, o famoso oro de Moscú, ¿no? Que sempre se dicía que foi precisamente fundamental para poder atender a toda esta masa de refugiados. Bueno, a partir de aí empezan os problemas. Francia empeza xa a poñer moitas trabas á actuación deste organismo, empeza a haber intervencións policiais, empeza a haber intervencións judiciais, son investigados pola justiza francesa para saber de onde saen eses fondos que manexan. Evidentemente, ele non tiña personalidade xurídica, os fondos os manexaban con persoas interpostas, con trus, con toda unha serie de inxeniería financiera, donde, obviamente, seguramente a persoa como Viana era moi útil para facer ese traballo de xestión e de manexo de todos os cartos, porque era a persoa que tiña experiencia empresarial e industrial de saber moverse nese tipo de materias. Aquí vedes unhas declaracións que el fai nunha rolda de prensa en París ante os xornalistas franceses a raíz dunha intervención policial que se fai onde se clausuran temporalmente as oficinas deste servicio de evacuación. Estamos xa nos inicios do ano 40. Ainda así se consigue continuar a actividade, sorteando moitas dificultades, se sigue apoiando a refugiados durante eses meses, pero se siguen fletando barcos a República Dominicana, e chegamos a maio, os alemáns entran en Francia, chegamos ao mes de xuño, ocupan xa París, 2 días antes Viana, co resto de republicanos que ainda permanecían, e boa parte da población parisina abandona Francia cara a Burdeos, escapando desa ocupación, e aí Viana é capaz ainda de fletar un último barco en Burdeos, gracias precisamente a unhas memorias, as memorias do expresidente do Banco Exterior de España. Sabemos que fai Viana en Burdeos, porque conta no seu libro como se atopa con Viana nas oficinas do SER en Burdeos, lle ofrece pasaxes para ese último barco e lle explica, lle dá aloxamento, informando de que ele estaba xestionando o aloxamento do presidente da República, Juan Negrín, de Casares Quiroga e de outros ministros da República que se aloxan eses días en Burdeos, e ese libro nos permite tamén saber que estaba sentindo Viana, ¿no? Porque comenta o propio autor o que Viana lle di nesa situación dramática, ¿no? Bueno, eses dirixentes republicanos neses días tamén escapan nun barco grego con identidade falsa chilena, nunha historia rocambolesca para Londres, para Inglaterra, e Viana se queda en Burdeos. Eu ao principio non sabía moi ben por que non se marchara no último barco que fletara o SER, por que non marcha con eses 15 dirixentes republicanos e decide quedarse. E afortunadamente descubro cando se publica un libro coa correspondencia en Francia do embaixador mexicano naquel momento, donde aparecen unhas cartas de Alejandro Viana, e nunha delas el conta que cando xa Burdeos foi incluso ocupada polos alemáns e xa se firma o armisticio con Francia, el decide quedarse porque considera que a súa obriga é permanecer apoiando aos refugiados que todavía quedan en Francia. É dicir, aplica a máxima de o capitán é o último en abandonar o barco, non? E se queda ali simplemente por ese motivo, non? Mentre siga habendo refugiados, considera que debe quedar ali por si pode ainda prestarlle axuda. El non só era dirixente do SER, sino que el era o delegado en París de organizacións galegas que se encargaban de mandarlle recursos e cartos para sacar refugiados en barcos de liña regular, non nas expedicións colectivas que organizaban eles. Ben, el queda ali, esta é unha postal que lle manda a súa irmán
dende Burdeos o 17 de xuño, que leva o puño da censura militar, apenas di nada, sobre o que se atopa ben, pero está dando información aos franquistas de que está en Burdeos. E efectivamente, nos días seguintes, a ocupación alemana empezan os secuestros, secuestran a Compáis, o presidente da Generalitat, que fusila, secuestran a Fernández Vega, o doutor Fernández Vega, que era de Pontareas, amigo del, que o manda para España e o fusilan, fora gobernador civil de Málaga, e a Viana o intentan tamén secuestrar. O intentan secuestrar, pero afortunadamente el Lique recibe unha confidencia e consiguen eludir ese intento de secuestro da Falange e da Gestapo. Inicia unha escapada de oeste al este ata la Loubès, que este pobo preto de Suiza. Estas fotos todas son postais del e dunha persoa que o acompañaba de Pontareas, que era deputado provincial, Pastor Candeira. Esto de la Loubès, aí estaban escondidos durante un tempo a espera de ver que pasa, si poden conseguir un barco. Nese momento non hai xa ningún tipo de fletes ni nada. Se traslada de novembro a Sanary-sur-Mer, xa preto de Marsella, porque hai posibilidades de conseguir un embarque. E finalmente, en xaneiro do ano 41, consiguen 200 republicanos embarcar neste barco Alsina, onde van centos de xudeos e de persoas de outras nacionalidades que fuxen de Francia. Consiguen marchar e unha viaxe que tiña que durar sobre 20 días, un mes, para chegar a Buenos Aires, se acaba convertindo nunha nova odisea de prácticamente un ano por África. Fan escala en Dakar e ali son retidos, non poden cruzar o Atlántico porque non teñen o permiso dos ingleses para atravesar o Atlántico, que está en plena guerra, e era un risco real de afundimento. Non sería o primeiro caso dun barco de pasaxeiros que se afundía nesa situación de guerra mundial, e aí se quedan vivindo durante 5 meses ata que no propio barco, donde Viena volve a ter a oportunidade de axudar aos refugiados, curiosamente, porque dende Londres envían 100.000 francos que consiguen repartir entre toda a pasaxe para que podan subsistir durante eses meses no porto de Dakar. Finalmente os envían de novo a Casablanca, onde meten nun campo de concentración durante uns días. Finalmente os liberan, volven a estar con incertidumbre de que poden ser devoltos a España en protectorado francés, por tanto hai ese risco tamén, e volve de novo a facer numerosas xestións cos mexicanos en Marsella, desde Casablanca, para intentar conseguir un barco que os leve definitivamente a México. Finalmente se consigue, con outra organización humanitaria que está en México, embarcar un barco que ven de Lisboa, fletado por unha organización xudea, donde consiguen embarcar varios centos de refugiados republicanos e finalmente chegar a México no ano 41, en novembro. Isto é unha carta das que manda ele desde Casablanca, o embaixador da República en Londres, donde lle conta a situación e as xestións que está facendo para intentar conseguir embarcar, a ser posible, todos os refugiados, por lo menos él e algúns amigos, non? Este é o barco no que finalmente consiguen marchar, o Cuanza, que os leva ata Veracruz. Aquí vedes a ficha de Viana como refugiado en México, cando chega o 18 de novembro de 1941. Esta é a ficha xa da súa muller, que chega varios anos despois, no ano 47. E estas son fotografías xa del, cando xa se establece en México, compra unha farmacia, sigue coa súa, digamos, o seu carácter emprendedor, compra unha farmacia e converte nun próspero negocio onde traballa o que fora alcalde na República de Pontareas, etcétera, etcétera, non? Ben, el falece en México en 1952, aí vedes unha foto xa de pouco antes do seu falecemento. E, bueno, o libro final, o que ven a ser, ademais de recuperar unha vida que non debía quedar esquecida ni perdida, obviamente, é tamén un acto de xustiza, non? Eu non creo no máis alá, pero a veces o penso, non? E digo, a verdade que se existe e se é consciente disto, estará moi satisfeito de saber que 70 anos despois da súa morte, no 52, e depois de 7 décadas de ocultación total de todo o que foi esta vida, pois se rescata, se populariza e se dá a coñecer. Cando menos aún lle queda a sensación de facer xustiza, ainda que sexa de forma tardía, non? Realmente, isto que reflexa é unha anomalía, non? A anomalía do paso da democracia, da ditadura, perdón, a democracia en España. A prova está na actitude do meu avó, como el nunca sacou a relucir hasta que eu lle pregunto no ano 2000 quen era Alejandro Viana. Sabedes que hai Schindlers por todas partes. Bueno, de Schindler a comparación é un pouco mellor perigosa, porque habría moito que falar de Schindler, pero
está o Siller portugués Aristides de Sousa, o Siller mexicano Gilberto Bosques, que eran diplomáticos que efectivamente fixeron cosas importantes para sacar xudeos, pero baixo paraugas dos seus estados como diplomáticos que eran. No caso de Viana, evidentemente, é unha situación moito máis complicada e moito máis arriscada, por basta que podía ter sido secuestrado, enviado a España e fusilado, non? Bueno, con barcos de guerra a punto de salir a por ese barco. Efectivamente. Tamén hai que decirlo. E por outro lado, perdóname só unha cousa, efectivamente eu tampouco creo que non creo que despois veña nada, pero hai unha cousa que está claro. Quen nos dice a nós, os que estamos aquí, que non soñou, por exemplo, meu pai, con que se falara dele nesas condicións, que este home non estou facendo todo isto, claro, algún día dirán, pois entón vamos a pensar. Iso dice no epílogo do libro, pero non vou ler, se non fago spoiler, no epílogo do libro se fai efectivamente un discurso ao presidente da República no exilio, xa despois de morto Viana, donde din que espera que algún día se escribirá a historia dos que deron, tal, e é moi acaído, porque efectivamente aquí se está escribindo unha parte pequena desa historia, non? Bueno, esta é a anomalía na que vimos en a día de hoxe, donde incluso, como vedes, cando se fala de memoria histórica, se fala non sin polémica, non? A estas alturas, ainda se discute si se debe ou non facer isto, si hai diferidas, etcétera, etcétera. Todo isto se rescata por puro voluntarismo e por casualidades, como foi no meu caso. Se o avó non tivera vivido os anos que viviu, a mí non se me dá por preguntar e logo pasar no traballo de investigar, todo isto teria quedado aí oculto e sepultado para toda a vida, non? É triste, pero esa é a realidade. O libro si ten alguma virtualidade, ademais de respetar a vida de Viana, tamén que pone manifesto o traballo dese organismo do goberno da República no exilio. É dicir, non hai precedentes, non existen casos comparativos semellantes de un goberno derrotado e sin personalidade xurídica recoñecida que en lugar de buscarse a vida aos dirixentes e refugiarse onde podan, decidan quedarse e decidan atender por unha obriga moral a eses miles de refugiados que cruzaron a fronteira e que non poden quedar tirados baixo ningún concepto. E Viana é o exemplo máis claro desa entrega e dese compromiso, incluso arriscando a propia vida. E algo do que non se fala con el mismo, ca xente que el quería que tiña que ser real. E por outro lado, María Victoria de la Cruz, unha vez que estuvo na casa tamén de outros exiliados en México, que era de Chonchiña e Paco, díxome que é algo que é moi da República. A República, cando se instaura en España, e despois ten a defensa de todas as capas sociales e de todas as clases sociales, algo profesionales e todo demais, algo que non sucedeu en ningún outro sitio. A República foi defendida por o mellor dos obreiros e os mellores intelectuales e os mellores poetas. Todo estaba ao lado do mellor. Cando chegan a Francia son vencidos, pero antes deron luz á historia de España, que estaba sin luz. Pois precisamente, e con isto remato, o libro ao final o que sirve tamén para todos e todas nós é para termos referentes, non? Que non é certo o que se di, que Galicia sempre foi así, nunca houve empresarios, nunca houve burguesía, nunca... Non. Claro que houve. O que pasa que acabaron con ela. Que sería este país se non te hubiera pasado o que pasou e toda esta xente con Alejandro Viana e todo o legado que podían ter deixado tivera unha continuidade, non? Por tanto, o libro tamén o que pretende é transmitir uns valores, os principios que ele encarnou na súa vida e que sexa tamén unha referencia para todos e todas nós no mundo libros actualmente, onde estamos vendo de novo as mesmas cousas, en cor, antes en blanco e negro, pero son exactamente as mesmas situacións que desgraciadamente viviu Alejandro Viana no seu día. Pois nada máis, moitas gracias a todos, porque con a vosa presencia aquí me estáis axudando a resucitar a Alejandro Viana. Moitas gracias. Eu constituíme moderador, non sei se me tocaba iso, pero igual. Se hai alguna pregunta, quen queira facer alguna pregunta ou algo, pois está aberto, temos un tempo aberto. Despois xa podedes pasar vos pa aquí, porque ao final vamos a cantar unha canción todos, que ten a canción que cobramos os de Levada Libre cando actuamos, pagamos con iso.
Aí, a entrada hai libros para quen queira pedir libros. Eu, xa, o meu xa me dedicas ahora mismo, non? Por suposto. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Hermano, aquí mi mano será tuya mi frente, y tu gesto de siempre caerá sin levantar. De miedo ante la libertad, haremos el camino en un mismo trazado, uniendo nuestros hombros para así levantar aquellos que cayeron gritando libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Sonarán las campanas desde los campanarios y los campos desiertos volverán a granar unas espigas para un pan que los indios nunca fue repartido entre todos aquellos que hicieron lo posible por empujar la historia hacia la libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. También será posible que esa hermosa mañana ni tú ni yo ni el otro lo lleguemos a ver, pero habrá que sea con un viento que arranque los matojos, viendo la verdad y limpie los caminos de siglos de destrozos contra la libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Acabamos, muchas gracias por venir. No, firmarás libros.